eu, xa sabes que algún día falamos deste autor, Alain Ferró, non? Este historiador francés. Eu teño unha opinión sobre ese tema onde penso que o tema da religión tamén é un tema que hai que, digamos, facer unha análise categorial, pero, bueno, unha cosa importante en Marx é que para o análise categorial do capitalismo ten unha especificidade histórica. As categorías de Marx non son categorías transhistóricas. E o tema da religión tamén eu creo que é importante non ter unha concepción transhistórica. É dicir, para mí, cando as persoas concebían a religión na Edade Media non ten nada que ver con o mundo de hoxe. Non o vían como individuo. É dicir... É evidente, pero a capacidade para aparentarlo, sí. Por parte, por exemplo, da Iglesia Católica. Sí, bueno, pode ser. Me refiro a comunidades imaginadas. Pode ser, pero quero dicir que a cuestión da comunidade é moi importante, porque realmente eu creo que é un debate, non? É un debate isto. Pero para mí, a religión no medievo confúndese con modo de producción. E entón, que é un modo de producción comunitario. E entón, o sea, que se basa en formas comunitarias. Para mí, nós, claro, temos unha situación moderna de individuo separado. E entón, desde o individuo separado, que decíamos antes das separacións, eleximos se somos dunha religión ou de outra religión. O señoriño da Edade Media non elexía, porque era parte dunha comunidade. Na miña parroquia ainda hoxe non se elixe. Claro. Dicir, non é unha elección individual. De acordo? E entón, nese sentido, partimos da comunidade real, non da comunidade ficticia. Entendo, me parece chulo. Que hoxe a religión xoga un elemento de construcción de comunidade ficticia, sen dúbida. Sen dúbida. Pero hoxe creo que non é... O sea, creo que no medievo non deberíamos de plantear así o primeiro. Pero bueno, un debate, Con respecto ao tema de Chayanov e o tema da cuestión da... Certamente non falo de Chayanov, porque non... O sea, non digo que non sexa un autor interesante, pero... A ver, aquí o debate intento pensarlo desde outra perspectiva. Antes decía que non... Eu creo que hai que fuxir tanto das concepcións ontolóxicas do valor como das concepcións ontolóxicas da comunidade. É dicir, por concepción ontolóxica do valor, a que me refiro? A que, no fondo, as corrientes socialdemócratas, todo o que significa o cano socialdemócrata, plantexa o problema do cambio político, da revolución, como un proceso no que non se cuestiona o valor da relación social. O que se fai é fundamentalmente entender a revolución e o seu programa político como un intento de que outra clase social xestione o valor. Eso que lle pasou aos bolcheviques. Eso basicamente o que lle pasou aos bolcheviques. Que o seu programa era ese. Entón, e é o que nos pasa agora tamén, é dicir, cando con isto del sí se puede, que é el sí se puede? Pois el sí se puede é chegar ao Parlamento e ter unha maioría política para poder xestionar o valor a partir de outros intereses, supostamente, pero tamén teño moitas dúbidas de que eso se poda conseguir. Outro día estaba nunha charla sobre esta teoría monetaria de moda, entre os sectores así máis de esquerdas, teoría monetaria moderna, que decían temos que recuperar o control do dinheiro. E eu preguntaba, e cando tivemos eso? Realmente
Aí en todas as concepcións hai esa idea, non? Do valor como algo, como unha cousa que ti podes gestionar políticamente. Se trata de ter o control político do Estado para poder gestionar ese valor defendendo outros, supostamente outros sectores sociais, non? Facer unha distribución do traballo social desde outros intereses. Realmente aí é na perspectiva en que se move Chayanov desde o punto de vista da comunidade, é dicir, é un intento de é unha reflexión interesante, é un intento de ver como a comunidade pódese mover dentro do contexto dunha sociedade de valor, como pode persistir, digamos, gestionar, non? Eficientemente esa relación, ¿no? A mí me parece que Chayanov es básicamente eso, y todos esos problemas que aparecen ligados a evolución da comunidade nese marco. Eu aquí non estou falando exactamente, non digo que eso non sexa unha reflexión que se podría facer e totalmente legítima, pero aquí o que estou intentando é falar da perspectiva de unha forma comunitaria que se convirte, pues eso, no motor, no suxeito dun proceso de transformación social, ¿no? Que evidentemente implica, ellos a outra intervención, implica que hai problemas de toda índole, non somente problemas de carácter económico. Non hai unha forma pura, evidentemente, de comunidade, e hai toda unha serie de problemas que non se trata de menoscabar. Tamén neso é importante non ter unha concepción ontolóxica, porque, por exemplo, hoxe asistimos ao debate da teoría del colonial, onde hai unha concepción ontolóxica da comunidade. A comunidade indígena, por exemplo, a comunidade do Sumacautsai e de todas estas cousas que existen, que persisten, en alguma medida, que despois tamén hai moita idealización deste tipo de formas comunitarias, porque hoxe en día o capital é unha relación social global, non nos enganemos. Pois se nos presenta, por parte da teoría colonial, a posibilidade de que a comunidade indígena como tal ten unhas propiedades como civilizatorias antagónicas con a sociedade occidental. Non se fala da sociedade capitalista, se fala sobre todo de Occidente. O Occidente branco, hasta se diría que neste sentido sería o mesmo un empresario blanco que un traballador blanco. Como son occidentais e brancos, e homes, etc., pois xa teríamos aí o enemigo, digamos. Esas concepcións ontolóxicas, que son tan ontolóxicas como as da socialdemocracia clásica, son lóxicas, desde o punto de vista lóxico, son o mesmo, de acordo? E é o que tento combatir é iso, esa concepción ontolóxica, sexa dunha maneira ou doutra, é igualmente equivocada, é dicir, non hai comunidade pura. Non hai comunidade, o sea, as comunidades indígenas de Ecuador, de Bolivia, están totalmente inmersas na relación social capitalista. E, vamos, creo que hai muitísimos exemplos para ver isto, non? É dicir, ti vas a unha aldea en Ecuador, a xente que era o mesmo que aquí. O sea, que era alcantarillado, que poñan un centro de saúde, e despois ves a xente nos supermercados de Quito saindo coas televisións de plasma, todos coa televisión de plasma na furgoneta, non? O sea, porque todo o mundo quere ver, e todo o mundo ten o canal de televisión, antena parabólica para ver os partidos de fútbol, etcétera, etcétera, etcétera. É dicir, todo o mundo nas aldeas teñen esas cousas.
Pero es un proceso colonial, ¿no? Pero quero dicir que son esas personas que asumimos que son unha comunidade prístina, ¿no? Ontolóxicamente que viven o sea, que son unha alternativa á civilización occidental. É dicir, a relación social é algo que nos, precisamente porque é abstracta, ¿no? É impersonal, é algo realmente complicado de superar e que realmente que non é pura, evidentemente non hai formas puras. Pero, perdón, puedo hacer una intervención con respecto a esto. Sí. O que estaba dicindo é, o planteamiento era unha forma ideal pura que estaría situada nun pasado que se ve corrompida por un cabide de relacións capitalistas de vanos que veñen de fora. Eu te digo que nas comunidades campesiñas de Galicia había relacións mercantiles ou paramercantiles, porque en que non tivese un diñeiro fixo asignado ou intercambio, sí que había intercambio, un cálculo de valor entre persoas que se relacionaban directamente, non tiñan unha relación abstracta, e non creo que iso sexa contaminación de fora, creo que é propiamente un desenrolo do... Mais entre axuda, perdona, mais entre axuda da que falabas, entre axuda do intercambio comunitario de traballos e de... A ver, vamos a ver, a ver se vamos... Claro que hai toda unha serie de transformacións das formas comunitarias históricamente. Teríamos que ir á comunidade primitiva, que de todas formas son pues, decenas de miles de anos. Bueno, pero incluso a comunidade primitiva tamén hai un elemento que é o comercio con o exterior, fundamentalmente, non? É dicir, baixo formas o mellor non comerciais, senón de reciprocidade, non? Fala Polanyi, por exemplo, na súa obra, non? Pero curiosamente nese tema de facer co intercambio este fora da comunidade, se é algo que é exterior, que é con outras comunidades, hai tamén un elemento que nos debería facer reflexionar. Hai un elemento de que se ve, que se intúe, ¿no? É difícil porque estamos interpretando algo que pasou hai miles de anos e non sabemos tampouco como... Pero que hai un elemento que se intúe que o intercambio é unha ameaza para as relacións dentro e, por lo tanto, é algo que se pon fora. Pero, ainda así, como se coloca fora, esas comunidades son capaces de persistir durante moitos miles de anos con as súas formas de produción, mantendo o intercambio fora. Todo iso vai sufrindo unha transformación. Por exemplo, aparece a división entre a propiedade pública, digamos, a propiedade, por exemplo, no Imperio Romano. Aparece a propiedade, o ager públicos, ¿no? E aparece a parte de, despois que se reparte, ¿no? Entre propiedades aparece aí un elemento de disgregación. Por exemplo, eu penso, son da opinión, de que o capitalismo, porque hai toda a discusión de Marx sobre as formas antidiluvianas do valor, ¿no? Hai todo un problema de teórico por aí, de histórico, ¿no? Sobre o problema das formas antidiluvianas. Claro que hai formas antidiluvianas de valor. Hai diñeiro, hai comercio, hai impostos. Claro que hai formas antidiluvianas. Marx fala das formas antidiluvianas. Incluso, eu creo que se podría decir incluso que o Imperio Romano, as sociedades esclavistas mediterráneas, poideron evolucionar ao capitalismo, sin ter pasado pola Edade Media, sin un proceso, se non se dera o proceso de colapso que se deu no século V. Poderían esas formas antidiluvianas ter evolucionado, ¿no? E, por suposto, isto é moi importante, no proceso de origen do capitalismo, de origen histórico, se o poñemos entre o século XVI e XVIII, o capitalismo utiliza esas formas antidiluvianas.
as incorpora. De acordo? Dándolle, pero claro, que falaba antes de que o capitalismo é un sistema históricamente específico. É dicir, as formas antidiluvianas non son formas capitalistas. Un momentito, entón, pero a clave para que o capitalismo poda surgir son dúas cousas. O que decíamos antes, o da separación dos medios de produción da forza de traballo, son clave. E iso non se dá nas formas antidiluvianas. Iso non se dá nas formas antidiluvianas. E en segundo lugar, a formación dun mercado mundial coa conquista da América. Son claves, sin esas dos cousas non hai capitalismo. E poderíamos añadir unha terceira, que é a fragmentación política de Europa. Posiblemente tamén xogou un papel, porque non houve un imperio tributario estable e unificado como en China, por exemplo, onde houve formas antidiluvianas que non evolucionaron. De acordo? Hasta que chegou o Comité Hasta que chegou, claro. Non sei se... Mira, hai dos palabras... No É un tema moi complexo, habría que... Non quero interrumpir isto, pero están aquí pedindo paso por ali hai outra e se hai unha palabra máis xa engado. No, eu Por simplemente insistir no autor que sabemos que é Polanyi, que él determina claramente que o mercado existe, o intercambio que existe dentro moi antigo, e o que é a sociedade estruturada ao redor do mercado. Ese mercado que falabas ti, pois abstracto, impersonal, sobre o cal hai moito que falar, porque ao final o mercado é un sitio concreto onde se atopan persoas concretas, ofertando cousas e participando de forma concreta, porque ao final os mercados, esa é que se quitamos os mercados financeiros, o resto, digamos, hai unha interacción persoal.